A valoración do campeonato é moi boa, cunha sensación agridulce despois de perder ante Baleares nas semifinais, pero competimos moi ben no grupo, deixando rivais moi fortes fora como Murcia, Andalucía e Madrid. Esta xeración é unha xeración de xogadores moi boa que leva desde benxamíns na selección galega e quedarenlle moitos campeonatos que xogar e seguro que moitos títulos que gañar. Bueno, unha vez que chegamos hasta aquí, pois bueno, a valoración desa primeira fase, pois bueno, quizá tuvemos un poquinho de mala sorte nese segundo partido, non? Porque prácticamente xa tiñamos aí a clasificación, que sería importante para poder pois dar máis descanso a algunhas xogadoras e que as que están xogando menos tamén participaran un poquinho máis. Pero bueno, saliu a cousa así un poquinho mal e bueno, ao final conseguiuse pasar igual. En canto ao partido de hoxe, pois foi un partido moi duro xa, no que, pois eso, xogámonoslo todo. A verdade é que Madrid foi un equipo complicado, hasta o descanso as cousas estuveron moi igualadas e bueno, en todo momento as nosas rapazas deron a cara. No segundo tempo creo que eso que levaron a iniciativa xa no partido e bueno, creo que foi un resultado xusto. E bueno, mañán esperarnos unha selección moi complicada, fundamentalmente pola parte física, non? Que son xogadoras moi fortes físicamente. Creo que hoxe a balanza entre Andalucía e elas a parte importante foi eso, que aguantaron moito máis. E bueno, agora é importante recuperar as nosas rapazas para intentar estar ben mañán e ir a por todas e gañar se se pode.